Acabamos de falar coa veciñanza da urbanización Breogán que nos pregunta que foi do bosque de Breogán. Se lembrades, o bosque de Breogán era un dos primeiros bosques da Coruña, ese proxecto da Marea Atlántica que o que tentaba era non só poñer en valor a natureza na cidade, senón ademais crear ese cinturón verde perimetral a Coruña que o que tiña que servir era de vía de escape para a cidadanía e de posta en valor da biodiversidade. O bosque de Breogán ademais conecta con Feáns a través do río de Feáns, outro proxecto da Marea Atlántica, unha restauración fluvial e unha senda para pasear que quedou non só elaborado, senón con todos os permisos concedidos. Vos escoitastes algo de calquera destes dous proxectos que están elaborados, están redactados, cos permisos concedidos e que mesmo teñen parcialmente fondos europeos tamén concedidos pola Marea Atlántica? Nos non escoitamos nada e en realidade o que escoitamos é un silencio pavoroso cando se fala de políticas medioambientais na cidade da Coruña e de políticas de posta en valor da natureza urbana.